Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Na nosa ruta Canteiras do Litoral de Moaña falamos da relación directa que o barrio do Latón garda coas canteiras que existiron na zona de Meira durante a primeira metade do século XX e das que saiu a pedra para os recheos de Vigo. A canteira de Latón foi xunto á canteira da Borna a primeira gran canteira na que se comezou a traballar no litoral de Moaña lá por 1908 con motivo do inicio das obras do Peirao transversal de Vigo. Debido á necesidade de man de obra, foron moitos os portugueses que chegaron e acabaron asentándose na zona para traballaren na extracción da pedra. Foron tantos que aínda a día de hoxe continúan os moañeses referíndose ao barrio do Latón como Portugal. Respecto á orixe do nome do barrio, hai quen mantén que estaría relacionado de maneira indirecta con esa chegada masiva de traballadores portugueses e o seu establecimento na zona para buscarense a vida traballando nas canteiras. Cando os portugueses chegaban aquí non tiñan grande cousa e o que facían era alugar algún cuarto nas casas dos veciños ou nos primeiros albergues da zona. Mas chegou un momento no que non había sitios para todos e algúns acabaron construindo as súas propias chabolas co que podían, usando pedras e restos das chapas de latón dos barcos que se reparaban no varadoiro. Isto é co que comeza un blog que se chama A Illa dos Ratos. Comenta o título neste blog, pois un pouco neste texto que comezamos aquí introducindo, baixo título O Latón, o Portugal de Moaña. Ola, boas, eu son Germán Estevez, xa sabedes, o xermano á portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do voso Galiportus Express que lle chamamos Historia e Historias. Grandes historias, pequenas historias tamén, que comentan, que reproducen, que analizan e que fan alusión á historia pois xa milenar que comparten as dúas beiras do Miño. Estamos aquí nos nosos estudios queridos da Radio Ariz con Carlos nos mandos técnicos e co noso querido historiador de Garda, o señor Don Abraham Dorraca, que xa tiñamos ganas de telo aquí connosco outra vez. Boas, Abraham. Hola, que tal? Moi boas. Maravilla, hoxe falando deste barrio moañés tan particular e desa Galicia de principios de 1900 e desa ría de Vigo que se comenzaba a construir digamos ao pé do que era un Vigo pequeno, unha aldea de pescadores que comezou a ser o corazón industrial do que aínda é hoxe en Galicia e que contaba tamén con moita mao de obra do outro lado do Miño. Efectivamente. E ao final, pues porque seguimos vendo pues ese tránsito de xente, non? De sur a norte, de norte a sur. Xa falamos de augadores, xa falamos de repartidores de pan e agora pues falamos de latoeiros, non? Exacto, de galegos que ian para Lisboa, que foron para o Porto, e de portugueses, non nos esquezamos, que tamén foron pois mao de obra importante en moitas zonas galegas. Comenta por aquí o blog que acabamos de ler que a chegada masiva de portugueses para traballar nas canteiras era tamén, de facto, unha vía para que eles non tivesen que cruzar o charco cara a Brasil. É dicir, claro, era moito máis cómodo cruzar a ría de Vigo, cruzar o Miño e chegar ao Miño para unha persoa, chegar á ría de Vigo, efectivamente, para unha persoa desposende de Viana ou do entorno do Porto, era un paseiño
e era unha oportunidade de facer vida e de ter un futuro, non? Sí, e aparte que ao final é un movimento demográfico que responde tamén a outro movimento demográfico que había na banda galega, non? Que era pues, toda esa emigración pues, cara a América, que vaciaba de man de obra pois ao noso territorio, non? Había pues, todo ese éxodo de xente paralelo, non? Dunha banda, pois, xente que ia do ámbito rural ao ámbito máis urbano e depois moitísima xente que marchou pois para América, non? E aproveitando pois ese propio vaciado de man de obra, pois tamén vemos pois ese deslocamento, non? De xente do norte de Portugal cara a Galiza, non? Falábamos noutro episodio tamén de Elisa e Marcela tentando fuxir polo Porto, lembrar as irmás Touza tamén, pois filtrando xudeos, escapando da barbarie nace tamén de Ribadavia camiño do Porto e agora traballadores transfronteirizos. Que nin todos están transfronteirizos porque aquí pon que ian de Guimarás, e Guimarás está aquí a 4 km, que iso algún día falaremos, non? Desa toponimia, ese continuo toponímico galaico portugués. Toponimias e apelidos como Alves, Leites, Ferreira ou Barbosa que aínda encontramos entre os habitantes do barrio e eu engadiría, aínda encontramos por calquera parte de Galicia. Efectivamente, sí, aí moitas veces pues, un saúdo desde aquí aos Alves e Barbosas. A mí sempre me chama a atención, non? Así o tema de cando xa non é o latón, non? Pero o tema das contaminacións lingüísticas cando se fala, por exemplo, da tese galega de Colón que din, no, realmente o que aparece nos textos de Colón non son galeguismos, son portuguesismos. E ao mellor pois son galego-portuguesismos e xa está, non? No caso do latón si me chama a atención tamén o tema das etimoloxías populares, non? O caso de pois chamarlle o barrio pois o barrio do latón porque puñan cubertas de lata, non? Así xuntaban moitas sardiñas, comían moitas sardiñas, entón xuntaban todas as latas e facían coas chapas de lata, non? As casas. Non debemos esquecer tamén que latón ou lodón é o nome dunha árbore que medre da familia dos ulmos, crece pois, en espazos con humidade, habería que desde a ignorancia, porque tamén é algo que non mirei, mas habería que ver pois se temos presenza destas árbores históricamente ali e tamén a evolución da propia toponimia do lugar, non? Si aparece xa algunha referencia previa á chegada de toda esa xente que empezou a facer as casas con chapa. Claro, por estas hipótesis, non? Un pouco que comentábamos na intro, que ás veces, bueno, poden ir as teorías por un lado ou por outro. O de latón non está tan claro que sexa certamente destas chapas, podía ser en relación tamén ao que comentas da árbore. E é curioso que se comenta aquí no blog, falan de que os veciños, a modo de broma, a modo de brincadeira, falaban de que era tal a cantidad de portugueses no barrio que calquera día ian declarar o latón como terreo soberano de Portugal, aproveitando que os galegos, que naceran en Moaña, emigraron todos a Buenos Aires a traballar. Bueno, claro. O de sempre, non? Sí. Eu voume para un lado, outros teñen que vir ocupar o meu espazo. É dicir, o Porto de Vigo para moitos era unha referencia para marchar para América, e a ría, pois que estaba crecendo, pois era ese atractivo tamén para as xentes do sur do Miño. Certamente, até o punto de que na propia capela, non, pois había esa imaxe da patroa, non, de Fátima, da patroa do Couto, aquí de Ourense, pero tamén pois iso, esa virxe portuguesa por antonomasia, non? Os tres pastorciños que desgraciadamente a encontraron, porque depois foron palmando aí, quitando a que se meteu a monxa, o resto foron... Iso é como que encontra a Tutankamón e comezan a morrer pola maldición. É certo. Bueno, evidentemente despois, pois, entendemos que aqueles portugueses moi humildes, xente moi traballadora, recordade, poñedevos en contexto do que era os inicios do século XX, pois tamén tiñan a súa simboloxía, tiñan as súas crenzas, tiñan, bueno, pois ese arraigo para eles
a fronteira era algo pois non moi física, mais tamén, porque ao final significaba tamén conseguir, bueno, traballar do outro lado pois unha serie de papelada importante, porque, bueno, evidentemente non era a situación de Unión Europea que temos hoxe, e comenta por aquí que, claro, moito dos traballadores eran pois alrededor de 30 anos, moitos acabaron arrexuntándose con mulleres da zona, de aí esas fusións tamén de apelidos, e comenta entre aspas, non, salvando esas mulleres daquelas que tiñan unha idade ou cargas familiares. Non sabemos se algunha tamén estaba esperando polo marido que volveu. Viúvas de vivos, eso moita sabería tamén. Ou algunha que estaba esperando que lle chegase o teletipo de Buenos Aires, sí. E bueno, mentras agardaba, non? Pois igual acababa cun desposente. Ou de Guimarás. Moi ben, pois esta pequena historia, esta grande historia tamén, que nos fala dos traballadores transfronteirizos a un e outro lado, habrán que construíron a realidade actual galega e portuguesa. Efectivamente. Aí temos ese fluxo continuo ao longo da historia, non? Desde a prehistoria pois ata os nosos días, que pois tiramos cara sur polas máis diversas razóns. Por exemplo, pois para ir tomar un croissant a sede do Biquiño 12, por exemplo. Pois o agradecemento tamén a Óscar Rodríguez, a seu blog, o Latón, o Portugal de Moaña, esta fantástica historia extraída de illadosratos.org aquí no Galiportus. Historia e historias. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.